Medrou malestar nas filas dos socialistas galegos. Os expresidentes Emilio Pérez Touriño e Fernando González Laxe asinan tamén o manifesto para pedir contundencia contra o acoso sexual no PSDG. Tamén se sumaron Xaquín Fernández Leiceaga e Ricardo Varela. Máis de 300 persoas asinaron xa ese texto impulsado polas mulleres socialistas. E mentres, Pedro Sánchez evita facer autocrítica polos casos de acoso sexual e de corrupción dentro do Partido Socialista. O presidente do Goberno fixo hoxe balance do curso político, descarta adiantar as eleccións e tampouco haberá remodelación do Goberno, tal e como lle piden os seus socios. Galicia presentará alegacións á nova planificación eléctrica estatal. Reclamará un volume de investimento mínimo do 6,7% fronte ao 2,8% que propón o Goberno, para garantir así as necesidades enerxéticas dos proxectos industriais. E no Nadal, as pistas de patinaxe sobre xeo multiplícanse por toda a xeografía galega. Unha actividade que, aínda que dende fora parece doada, xa cos patíns no xeo toda axuda é pouca. Que tal, señoras, señores? Comezamos aquí este tempo dedicado á información, comezamos o telexornal Serán falándolles de Pedro Sánchez, que evita facer autocrítica logo dos últimos casos de abusos sexuais e de corrupción no Partido Socialista. Insiste en que non vai adiantar as eleccións e desbota facer cambios no Goberno. 0 elecciones. O líder do PSOE do Goberno non admite eleccións da oposición. Sánchez insiste en que actuou con contundencia fronte á corrupción e as denuncias por acoso sexual que afectan o seu partido. El compromiso del Gobierno y del Partido Socialista con el feminismo es absoluto. O socio a Sumar non lle abondan as palabras, pide cambios. Una reacción contundente que pasa por la remodelación del Gobierno. Pero Sánchez só contempla a saída de Pilar Alegría para competir nas eleccións de Aragón. Estoy profundamente orgulloso y agradecido del trabajo que hacen todos y cada uno de los ministros y ministras del Gobierno de España. O resto de socios tampouco está contento. Podemos dá o Goberno por morto. La credibilidad de Pedro Sánchez es nula. E Esquerra pide unha reunión urxente con Pedro Sánchez. Nos tiene que decir a la cara qué piensa hacer. Yo le reconozco que tengo dudas. Os republicanos dubidan se deben seguir apoiando o Goberno, pero aínda en minoría parlamentaria, Pedro Sánchez teno claro. Mi voluntad es firme. Vamos a acabar la legislatura en 2027. Non adiantará as eleccións como pide o PP. Os populares cualifican así o seu balance. Un mitin que se está desarrollando desde la zona cero de la corrupción en nuestro país y la zona cero del machismo. Consideran que Sánchez debe dar explicacións, pero non na Moncloa, senón nas Cortes. Pois mentres todo isto pasa en Madrid, aquí no país, entre os socialistas galegos medra o malestar pola xestión do caso de José Tomé. A alcaldesa da Coruña pregúntase onde están as voces masculinas do partido. Na dirección evitan ese choque, evitan o choque cos críticos e defenden a súa actuación destes días. A dirección dos socialistas galegos pecha filas consigo mesma, evita a autocrítica pola xestión da denuncia de acoso contra o alcalde de Monforte. O Partido Socialista fixo o que tiña que facer. Pero sin esa denuncia é imposible actuar. Tanto Besteiro como a súa número 2 insisten no mesmo argumento, actuaron cando coñeceron a denuncia, pero souberon do caso no mes de outubro. Nos debemos guardar silencio, garantizar a súa confidencialidade. Este argumento non convence as case 200 mulleres do partido que asinaron este documento. Piden responsabilidades por non reaccionar daquela. Tremendo, ¿no? Que la dimisión haya sido la de Silvia. Refírese a alcaldesa da Coruña, Silvia Fraga, a única dimisión de momento, e mándalle este recado aos homes do partido. ¿Dónde están? Están los hombres feministas. Terrible lo que estamos viviendo. Pero a lo mejor sirve, lamentablemente, un episodio como este para que nos demos cuenta de que las voces tienen que ser las de todos. O alcalde de Vigo sae en defensa do artigo da presidenta do partido no que exixía cambios reais. Priorizar sempre a atención ás víctimas. A cúpula tenta calmar as augas, pero as críticas veñen tamén de fora. O que teñen que aclarar no Partido Socialista é cales son as súas responsabilidades, todo apoio ás mulleres socialistas, que me imagino que están pasando un momento moi complicado. De momento, no PSDG evitan o choque.
Pois o fío disto que dicía a alcaldesa da Coruña nas últimas horas, un cento de homes asinaban tamén ese manifesto para pedir firmeza no PSDG contra o acoso sexual. E destacan nomes como os dos expresidentes da Xunta, Emilio Pérez Touriño e tamén Fernando González Laxe. Tamén asinaron o documento crítico o exvoceiro do PSDG, Xaquín Fernández Leceaga, o exalcalde da Coruña, Javier Losada, ou o exconselleiro de Traballo, Ricardo Varela. Pídenlle á dirección actual do PSDG que actúe con contundencia. Pois sobre a xestión das denuncias de acoso sexual do PSOE falou tamén o presidente da Xunta. Alfonso Rueda acusa de cinismo os socialistas e os seus socios. Os asustes de conta, supoño, tan tradicionais do Partido Socialista agora se están vendo en toda a súa crudeza nun tema especialmente importante. Por lo tanto, eu o que pediría é menos cinismo, máis contar a verdade, menos poñerse de perfil tamén por parte do BNG, que é o que sustenta e goberna en moitísimas administracións, empezando pola Diputación de Lugo. Alfonso Rueda mantería a maioría absoluta en Galicia de celebrarse agora mesmo eleccións autonómicas, segundo apunta unha enquisa de sondaxe para La Voz de Galicia. O Partido Popular tería, como ven neste gráfico, 39 deputados. Perde un escano, pero ainda así quedaría por riba deses 38 escanos necesarios que marcan a maioría absoluta. O BNG quedaría cos mesmos deputados que ten agora, 25, e o PSDG lograría un deputado máis e pasaría de 9 a 10 escanos. Iso sí, hai que ter en conta que esta enquisa fíxose antes de estourar o caso Tomé. Sondaxe apunta tamén a que Democracia Ourensana conservaría o seu escano e que Vox, o igual que pasa agora, non chegaría a ese mínimo do 5% provincial necesario para entrar cun escano no Parlamento. O mesmo, por certo, que lle ocurre a Sumar. Aquí en Galicia faltan algo máis de 2 anos para celebrar as vindeiras autonómicas, pero onde están xa en precampaña en Aragón. O presidente Jorge Azcón, do Partido Popular, confirma que o 8 de febreiro será a data para celebrar os comicios anticipados. Creo que es lo que los aragoneses van a entender como más democrático. Si no somos capaces de tener una mayoría parlamentaria que apruebe unos buenos presupuestos para la comunidad autónoma, creo que en democracia lo que corresponde es escuchar la voz de los aragoneses. Mentres, en Extremadura prepáranse para votar este vindeiro domingo. As enquisas deixan a popular María Guardiola ás portas da maioría absoluta. Sobe tamén Vox e cae o Partido Socialista, que perdería 11 puntos e obtería o seu peor resultado en máis de 20 anos, en máis de 2 décadas. E o presidente do Goberno anunciou hoxe un abono transportes único válido para toda España. Será de 60 euros ao mes para viaxar en calquera transporte público. No caso dos menores de 26 anos, custaría a metade, 30 euros. Todos los ciudadanos y ciudadanas van a poder sacarse un abono con el que van a poder viajar por todo el país y coger todos los trenes de media distancia, cercanías, servicios de autobús estatales por una tarifa plana de 60 euros al mes, cuando estamos hablando de adultos, como ven ustedes en esta imagen, y de 30 euros para los jóvenes menores de 26 años. O Ministerio de Traballo e os sindicatos acordaron, sen a patronal, por certo, a ampliación dos permisos laborais por falecemento. Os traballadores terán dereito a unha licencia de 10 días polo pasamento dun familiar, 8 máis que agora. Ademais, haberá 2 novos permisos, un de 15 días, cando un parente precise de cuidados paliativos, e outro dun día de acompañamento na eutanasia. O acordo aínda terá que ser aprobado no Congreso dos Deputados. Terceira xornada de folga de transporte de viaxeiros por estrada na provincia da Coruña e volve deixar estacións paralizadas, buses parados e plataformas case baleiras. Patricia. Sí, esta terceira xornada de folga volveu prácticamente paralizar o transporte de viaxeiros por estrada en toda a provincia da Coruña. Os sindicatos falan dun seguimento masivo, nalgúns casos non circularon nin os servizos mínimos pola acción dos piquetes. Os 3 sindicatos convocantes e as 4 patronais do sector están chamados a unha reunión pasado mañá mércores no Consello de Relacións Laborais. Con todo, os sindicatos convocantes non están optimistas de cara a que esa reunión poida servir para
avanzar e para desconvocar a próxima xornada de folga que será o venres desta mesma semana. Con estes paros, os sindicatos piden que se negocie un novo convenio colectivo con melloras laborais e salariais. Pois a comezos de ano comezarán os traballos para limpiar a biomasa das franxas secundarias e previr dese xeito o risco de incendios. Medio Rural e SEAGA asinaron un novo convenio para axilizar estes traballos. A conselleira animou todos os concellos a sumarse a esta iniciativa que ofrece vantaxes importantes tanto para os municipios como para os propietarios das parcelas. Este ano, o orzamento dedicado á limpeza das franxas próximas ás casas duplícase e chega xa ata os 25 millóns de euros. Galicia presentará alegacións contra a planificación eléctrica proposta polo Goberno Central. O presidente Alfonso Rueda explica que a nosa comunidade recibiría menos do 3% dos investimentos previstos en toda España e reclama que polo menos sexan dun 7% para atender as necesidades enerxéticas das nosas empresas. Gloria. Sí, a Xunta asegura que a planificación eléctrica do Ministerio é lenta e insuficiente. O presidente Alfonso Rueda explicou que hai unha dúcia de proxectos industriais que están en risco en Galicia por non teren garantida esa conexión eléctrica. Segundo Rueda, esa planificación de Pedro Sánchez supón unha condena ao desenvolvemento industrial, sobre todo do oeste da provincia de Lugo e de Curtis, na Coruña. Non é de recibo que volvamos a ver como unha nova discriminación a hora de planificar. Acabamos de ver nas asignacións que nos fai o Goberno Central, aparte de outras necesidades, hai máis dunha dúcia de proxectos declarados estratégicos pola Xunta de Galicia, con creación de centos de postos de traballo que deberían ser atendidos e que, dende logo, non poderán serlo con esta planificación. Pois Alfonso Rueda tamén participou esta tarde na clausura da Asamblea Xeral da Confederación de Empresarios de Pontevedra. O presidente da Xunta destacou a importancia de ter orzamentos para poder xestionar e atender os problemas dos cidadáns. Contrapuxo a situación de Galicia, que mañá precisamente aproba no Parlamento as contas para o ano que ven, coa de España, que un ano máis segue sen presupostos. E os autónomos levan a Bruxelas unha reclamación fiscal clave. Denuncian que España é o único país da Unión que non aplica a exención do IVA para pequenos negocios, malia que existe unha directiva comunitaria que obriga a facelo. María. Sí, a Asociación de Traballadores Autónomos denunciou ao Goberno ante a Comisión Europea polo incumprimento do chamado IVE franquiciado. Na maioría dos países da Unión Europea, os traballadores con baixa facturación non teñen que declarar IVE. En Francia, por exemplo, só os que superen os 85.000 euros ao ano. En Alemanha, a partir de 25.000 euros e en Portugal, a partir dos 15.000. Xa ven que os límites varían, pero todos os países teñen os sistemas de IVE franquiciado a Gas España. Por iso os autónomos reclaman que se implante este modelo para reducir burocracia, gañar seguridade xurídica e mellorar a competitividade dos traballadores por conta propia. Ministerio de Sanidade e os sindicatos do ámbito da negociación acordaron esta tarde un principio de acordo sobre o novo estatuto marco dos sanitarios que está, como saben, na orixe da folga destes últimos días. O borrador incorpora reivindicacións como a xornada laboral de 35 horas semanais. Contempla tamén avances na xubilación parcial e anticipada para todo o persoal que cumpra cos requisitos legais necesarios. As organizacións sindicais do ámbito da negociación cancelan os paros previstos para xaneiro. Porén, o Comité de Folga e o Sindicato Médico Andaluz manterán as súas mobilizacións, porque din que non se abordaron as súas peticións. Pois precisamente sobre este último asunto, nas últimas horas, o presidente da Xunta pedíalle esas partes un esforzo para evitar eses paros previstos para xaneiro. Rueda facía esta demanda logo de presentar o balance da folga de médicos da pasada semana. O Sergas tivo que suspender case 60.000 procesos sanitarios, dos que máis de 1.000 foron operacións. Das 1.100 cirurxías suspendidas, algo máis da metade, o 54%, xa están reprogramadas e vanse facer esta mesma semana que se comeza, e a previsión é que o resto, ata chegar ao 100%, poida estar realizada antes de que remate o ano 2026.
Faleceu o histórico membro da banda terrorista ETA, José Manuel Pagoaga Gallastegui, alias Peixoto. Estivo, como lembrarán, implicado no secuestro, asasinato e desaparición de 3 mozos galegos residentes en Irún. Os seus cadáveres nunca apareceron, pero un infiltrado da ETA relatara as torturas ás que os someteu Peixoto. Familiares das vítimas criticaron hoxe a homenaxe pública que lle rendeu Arnaldo Otegi. Nunha mensaxe nas súas redes sociais, o líder de Bildu deulle as gracias a Peixoto por todo o ensinado e por poñer a patria vasca, dixo, por diante de todo. Abrimos páxina de sucesos. Atopan viva a muller desaparecida onte na parroquia de Santa Valla de Losón, en Lalín. A muller era capaz de comunicarse por teléfono, pero non era quen de concretar onde se atopaba, Iván. Victoria, veciña do Corpiño, aparecía esta tarde nunha zona de monte a escaso quilómetro e medio da súa casa. Aparecía desorientada, pero en bo estado físico. Foi atopada grazas aos drons de Emerxencias Galicia, que empregan a tecnoloxía LifeSeeker, que permite detectar con gran precisión o sinal dos móviles e así dar con persoas que están perdidas. A muller faltaba dende onte pola tarde e, inda que era quen de contactar por teléfono coa súa familia, non era capaz de comunicarlles onde se atopaba. Todo isto coincide no tempo tamén coa aparición do corpo de Clotilde, unha veciña de Lalín de 53 anos que faltaba desde o mes pasado. O seu corpo foi atopado por un cazador aquí nas inmediacións da Rotonda das Queimadas, nunha zona de prado. O mal tempo dificulta a busca dos 3 mariñeiros desaparecidos no naufraxio dun pesqueiro portugués na desembocadura do Miño. 24 horas despois do accidente aínda non hai rastro deles, Alejandro. Sí, efectivamente, durante toda a xornada estiveron a traballar os medios portugueses e tamén os medios españois por terra, mar e aire, pero sen éxito. Ademais, como ti ben indicabas, as condicións meteorolóxicas adversas dificultaron en moito estes traballos e non permitiron que se unisen o equipo de mergulladores. Mentres esta embarcación, o Vila de Camiña, segue emborcado na desembocadura do río Miño en augas portuguesas e está previsto que ao longo de mañá se retome estas labores de busca. Prisión provisional e sen fianza para o sospeitoso de matar este sábado un home no parque de Santa Margarida, na Coruña. Nas últimas horas, a policía tomou declaración a varias testemuñas para tentar esclarecer os feitos. O home de 46 anos chegou esta tarde aos xulgados da Coruña. Levaban as dependencias policiais de Lonzas desde o sábado, cando foi arrestado despois de, presuntamente, matar dunha coitelada a outro no transcurso dunha pelexa neste parque de Santa Margarida. Os dous adoitaban dormir aquí. Non é a primeira liorta nunha zona que os veciños frecuentan cada vez menos. Sempre hai leas, non? Porque consumen sustancias non moi apropiadas. Entonces, ali onde, ao final, casi na saída coa ronda de Nelle, nesas mesas, eu creo que hasta queda xente a dormir e vive xente pola noite, porque antes o parque estaba pechado, pero ahora xa non está. Es peligroso salir después de las 6, 7 de la tarde, sobre todo en invierno, porque al final se juntan bandas que están metidas en la droga y claro, al final la gente rehuye tanto del parque como de las zonas de alrededor. A xuíza decretou prisión provisional comunicada e sen fianza para o presunto agresor, investigado por homicidio. E a Garda Civil atopou varias armas no domicilio, na casa do atracador, que a pasada semana saltou, lembrarán, unha gasolineira de Tui. Había tamén munición compatible coa pistola que empregou. Os axentes incautáronse dunha escopeta e 2 rifles xunto con outros compoñentes de armas como unha armazón de escopeta e 2 canóns paralelos. Na vivenda tamén había munición variada, algunha compatible co revólver empregado na estación de servizo. Ese revólver contiña 6 cartuchos, onde deles chegou a ser percutido sen chegar a detonarse. Os feitos tiveron lugar cando o atracador acudiu armado á gasolineira, retendo varios clientes e chegando a encanonar algún deles, ademais de destrozar os equipos informáticos e danar o coche dun empregado. O home, de 41 anos, está sendo investigado por 8 delitos, entre eles o de atentado contra axentes da autoridade. Na súa detención, o asaltante opuxo resistencia e feriu nunha man un dos axentes que tiveron que facer un disparo disuasorio que impactou nunha parede. O atracador está en prisión provisional comunicada e sen fianza. Dos veciños de Mos despertaron esta mañá cunha desagradable sorpresa e seus coches desfeitos. Denuncian que foi obra dun camioneiro que tentou dar a volta onde non cabía.
Un forte estrondo sacou da cama ás 6 da mañá aos veciños desta rúa de Sanguiñeda, en Mos. Un ruido muy fuerte, sí, foi cando o meu veciño me foi a chamar e me mandou vir afora e, cando saímos afora xa miramos o espetáculo. Estes dois coches, todos destrozados. Así quedou un deles despois de que un tráiler intentase dar volta onde non cabía e acabase levando por diante canto atopaba. Pegou no poste, no coche, pegou arriba contra o muro, pegou o coche da veciña. Viu a dirección prohibida ali no extremo ese e decidiu dar a volta. E cando deu a volta, sí que se ve claramente que o viu a policía, as pegadas non libraba ao facer a maniobra. Mónica é a propietaria dun dos coches danados, a súa filla puido ver o camión fuxir, tentou no gravar aínda que na imaxe case non se distingue. Ela di que facía eses, o camión, que iba conducindo cunha condución rara. Entendo que algo deso terá que haber cando unha persoa non se baixa nin deixa unha nota, entendemos que o mellor sí que estaba perxudicado. Outra testemuña tentou dalo alto ao camioneiro que a ignorou e escapou saltando un semáforo. Sospeitan que o vehículo pertence a unha empresa dun polígono próximo. A policía anda na súa procura. Rob Reiner, o director de cine coñecido por películas como La princesa prometida ou Cando Harry encontrou a Sally, apareceu morto hoxe xunto a súa dona, Michelle, na súa mansión de Los Ángeles. Os seus corpos presentaban feridas de arma blanca e o seu fillo, Nick, está detido como sospeitoso do crime. Ás portas desta mansión dos Ángeles, o luns vencía entre a estupefacción e a expectación. Co paso das horas trascendería a detención dun fillo. Nick Reiner, a suspect in this case. Nick Reiner, baixo fianza de 4 millóns de dólares, arrestado pola morte dos seus pais, Rob Reiner e Michelle Reiner, casados dende 1989. Foi a súa filla quen atopou os seus corpos con feridas de arma branca despois ás 3 da tarde do domingo. Estou realmente triste e en shock, dicía esta seguidora do director de cine. O detido, o fillo do medio, de 32 anos, batallou cas drogas dende adolescente. Hai 10 anos, o propio Nick falaría das súas adiccións no guión da película Being Charlie, coescrita por el mesmo e dirixida polo seu pai, Rob Reiner. Rob Reiner, director de filmes como Cuenta conmigo, La princesa prometida, Misery ou Cando Harry encontrou a Sally. Non sabes que está a pasar nas vidas da xente, é simplemente aterrador, resumía esta fan. A morte de Rob Reiner, comprometido activista polos dereitos humanos, e a súa dona Michelle causou conmoción no mundo da política e a arte. E centos de persoas congregáronse esta tarde no Vaticano para seren testemuñas do acendido dun impresionante árbore de 25 metros de altura e da inauguración do Belén, un dos momentos máis especiais do Advento que mestura os actos solemnes cos festivos e que marca o comezo da celebración do Nadal en Roma. En esta casa, por certo, xa temos canción de Nadal. A elexida foi Fogar, de Hugo Torreiro. O xurado encargado de escoller a canción que non parará de soar este Nadal 2025 reuniuse hoxe para poder tomar a complicada decisión. O xurado tivémolo bastante complicado a hora de escoller cal nos gustaba. Houbo propostas moi diferentes. Foron escollidas 5 finalistas, das cales saiu finalmente a proposta gañadora. Eres Hugo Torreiro? Sí. E para comunicarche que Fogar foi a canción escollida. A canción que recolle pois moi ben a melodía do Nadal, con esa letra que entoa moi ben a morriña, o sentimento que temos eses galegos. Este Nadal 2025 a TVG converterase unha vez máis no noso fogar. Este Nadal vamos a disfrutar todos xuntos ca canción Fogar, e graciñas a todos. Esta vez da man de Hugo Torreiro. Outro clásico do Nadal, as pistas de xeo. Se deciden probar, xa saben o que deditaba a decir algún presentador desta casa. Non se vayan mancar. Na pista distínguese ben quen pisa por primeira vez o xeo sobre patíns. Estou intentando levarlo ben, pero é complicado, sí. Pois semella que este pode ser un bo comezo a xulgar polos consellos dunha experta de 11 anos como Noa. Que patine lento e que vaya acompañado. Para aprender, o máis importante, manter o equilibrio, para elo hai que flexionar os xeonllos ben, para non evitar caídas. Eu que sempre suelo decir é
cargar o corpo do peso nunha perna e deixarse levar. Axuda tamén ter presente que a proba e error forma parte da aprendizaxe. Bueno, uno va cogiendo soltura a medida que se da unas cubladas que outras. Pois vamos aprendendo. E senón, sempre podemos mirarnos no espello dos máis pequenos e aprender deles. Está mantendo equilibrio, si é a primeira vez que ven a patinar sobre xeo. Si que patina no colexio e demais, pero teña moitísimas ganas de vir. Os pequenos ao final pois perden o medo máis fácil e aprenden moi rápido. E aquí volvemos con o noso novato inicial para ver os seus progresos. Xa podía ir eu só por aí, sen ningún problema. Na pista, a constancia ten a súa recompensa. Tal día como hoxe, no ano 39 estreábase nos Estados Unidos Foi Socovento, unha película que acabou protagonizando e sendo unha punta de lanza do cinema contemporáneo. Unha película dirixida por Victor Fleming e protagonizada polo inolvidable, inesquecible Clark Gable e tamén Vivien Leigh, como inesquecible tamén Scarlett O'Hara. Levou 10 Oscars, entre eles un para Hattie McDaniel, Mami, que foi o primeiro Oscar da historia en recoñecer o traballo dun intérprete negro, unha historia épica ambientada no sur dos Estados Unidos e que adapta unha novela de Margaret Mitchell. Sexan felices e vémonos mañá. Chao. Aínda que teña que mentir, roubar, enganar ou matar, a Deus poño como testemunha de que nunca hai volver pasar fame.